Recollo a invitación do Gonzalo e de Maribel. Primeiro de todo, pois, moitísimas grazas. A verdade que estaba moi nerviosa, porque para min Vigo é así como a metrópole de Galiza e de Europa, xunto con Berlín. Empecé a presentar este libro en maio no Centro de Documentación Feminista de Vigo, arriba da Juan Compañel, ali donde daba as clases, con María Xosé Queizán, unha grande grandísima, ademais accedeu de boa gana a presentarme, o pasamos moi ben. Entón, eu, como sempre, aprendo, quero aprender dos grandes, das grandes poetas e dos grandes poetas, pois cando tiña o poemario feito, pois dixen, vou empezar por arriba, Xavier Baixeras, é o que máis me gusta da poesía galega. Porque, bueno, a parte da actual, dos meus compañeros e compañeiros, pois intento recoller e formarme nos clásicos contemporáneos, como Pepe Cácamo, o Ramiro Fonte, o Xavier Baixeras. Lembro que o primeiro libro que conseguín, atopei primeiro un pequeno poema en internet que se chamaba, bueno, que ahora non me lembro, non debería de decir esta frase porque non me lembro. O que sí sei é que era do poemario Centos no mar. Entón vin a esta librería, verdad, a Cartabón, e preguntei yo a Gonzalo, eu quero Centos no mar. Ademais, eu xa estaba aí traballando no mundo poético que está cheo de contradicións e dicen, esto es lo más, Centos no mar. E mo conseguiu, teño que decir que mo conseguiu. E a partir de aí, funme enamorando da obra de Xavier, tuve o prazer de poder recitar algunha vez con él, e tuve ese descaro de pedirlle que me acompañara para prologar o libro de poesía, porque aprendí moitísimo del. Eu considero, bueno, teño algúns mestres de poetas, pero el é o que encaixa mellor no meu universo, inda que no primeiro ollar a nosa poesía é moi diferente en palabras, en ritmo, pero os dous partimos dun punto de exilio interior. Eu chamo yo tamén do exilio e o auxilio interior. Bueno, pois tamén agradezo o valente público que superou todas as cicloxénesis para acompañarnos, que aínda así está bastante cheo hoxe. A miña proposta era, porque xa que fai moi mal tempo, falo moito das ervas, son terapeuta floral, e tamén a miña avoa todo curaba con aguardente de ervas, dor de moas, calquera cousa. E truxen tamén o aguardente de ervas alemán, que é o Jägermeister. Para que vexades, que eu que nací na Alemanha, que me considero suava galega, o bo maridaxe que fai estas dúas culturas, Galiza, a galega e a suava. Entón, isto é de balde, non tedes que mercar o libro. E xa sei que hai algunha persoa que non pode beber por motivos de saúde, pero sempre un gozo compartir algo bo e que celo corpo acompañando a poesía. Entón, alguén quere llega maestra o alcohol en alemán? O alcohol en alemán? Vale. E cando remate esta rolda, doulle paso a Xavier, porque senón parece que estou aquí nunha mostra de viños e licores. Hola. Pero non moita sé, con unha vez. Claro, son as tantas e tantas de licor. Llega máis, está. El licor de ervas alemán. Tambén te salva. Non podo. Non podo.
Parece o un oso, pero distinto. Prólogo de un nuevo libro. Acompáñame hoxe na presentación en Vigo, na gran presentación da Cartabón, porque xa dixen que para min Vigo era a metrópole de Galiza ao lado de Berlín. Tamén contarvos de que Xavier casualmente tamén ten un libro novo que presenta o mércores ás 7:30 PM na Biblioteca de Emao, que se chama Onde ferva a memoria. Xavier Baixeras ten máis de 15 libros de poesía e ten certames tan importantes como o 8º Premio Poesía da Fundación por Deserto Diamantino, ten o Premio da Cidade de Ourense da 30ª edición por Luz Extinta, ten o Premio da Crítica Española por Anos de Viaxe, ten o Premio da Crítica de Galiza por Nadador. Sabes que as miñas, sabedes que as miñas louganzas non son por favoritismos, é que isto solo é un extracto dos moitos premios que teño. Vale. Vamos a empezar, non? Sí. E damos paso a Xavier. Ben, permitídeme que para iniciar a presentación dun libro singular como é Magnolia Pum e outras arritmias, me sirva de algúns pormenores vertidos no prólogo da miña autoría e considero poden levarnos a nos colocar nunha situación que faga máis comprensível, que sirva para esclarecer, cando menos en parte, o significado xeral do libro. Ainda concedendo que o valor poético dun libro de poemas non ten por que exixir necesariamente preámbulos nin revelacións de anécdotas ou feitos que contribúan ao esclarecemento do mesmo, non parece mal ter en conta, para unha maior comprensión, certos sucesos, tanto persoais como circunstanciais, que a cabo o fixeron posible. Certamente, toda a información parece pouca, se contribúe a esclarecer aspectos que, desentrañados, nos sitúan nun plano óptimo para interpretar uns versos que por veces poden resultar herméticos. Mas ese hermetismo ten moito que ver coas vivencias de que nos escribe, coa experiencia acumulada, e é aí onde pode residir a súa extrañeza e, na maioría das veces, o seu encanto. A este respecto, teño que confesar que debo ser incluído entre os que, nun principio, foron afectados por ese desconcerto. Se consideramos a vida que deixou atrás Andrea Costas e as posteriores experiencias conectadas cun constante e progresivo achegamento á nosa terra, e se, por outra banda, apreciamos a súa actitude de denuncia e animosidade, non únicamente a prol da nosa natureza, mas tamén contra as múltiples alienacións que perverten a sociedade en xeral, e se temos en conta o seu empeño en conseguir as ferramentas necesarias, tanto lingüísticas como científicas, para expresar todo iso en verso, atinxiremos unha comprensión bastante acertada do interese do libro Magnolia, Pum e outras arritmias, que a admirável editora Medulia, fecunda difusora da nosa poesía, tivo ben a publicar. No seu libro de relatos, Corazón de vaca e outras vísceras, declara Andrea: son filla de migrantes retornada. Nacín e crieime fora de Galiza. Na Alemanha non se falaba galego na casa dos meus proxenitores. Sempre fun rata de bibliotecas ou píxel digital. Estudei Belas Artes pola rama do audiovisual. Tive moitos traballos, de pinche de cociña, en restaurante italiano, e cuidadora de anciáns, ata docente de deseño e multimedia. Un mes de novembro, aterrei en Compostela. Fiquei no sur de Galiza, despois de moitos veráns que foron carregando a tinta dunha morriña ancestral.
decidín que o alemán sería o meu idioma paterno e o galego o meu fogar materno. Mudei de apelidos, galeguicei o meu nome. As verbas galegas son o meu organismo emocional, mas sigo a ser unha híbrida e moitos eidos do meu ADN. Non di que estudou unha tempada imaxe fotográfica en Barcelona, onde se desplazou como bolseira, e onde desempeñou múltiples traballos, non sempre gratos, e que en Alemania se iniciara en cinema experimental. Interesouse vivamente pola neuropatía, que estudou e mesmo practica. É posible que eu evite algunha actividade, consecuencia do seu natural, diligente e ávido de experiencias. Un natural que levou a autora a revelalo, a plasmalo na escrita. E aquí cabe ponderar como iso exixiu seria aprendizaxe da nosa lingua, tanto a popular como a culta. Porén, o libro intitúlase Magnolia Pum e outras arritmias, o que debemos ter en conta para atinxir un coñecemento cabal do mesmo. Magnolia é símbolo de beleza, mas dunha beleza que acompaña un sentimento de inconformismo e de insatisfacción vital e social, que é a maneira como o movimento Pum ten de manifestalo na súa estética contraria, hostil aos convencionalismos burgueses. Por conseguinte, gran parte do libro expresa tal actitude, mas, aínda, no seu propósito de incluir estas sensacións nun todo vital, a autora decidiu partir da vida mesma. E a vida non é, senón, pálpito, un incesante latexar, diástole e sístole. Mas este continuo latexar non se produce dun modo homoxéneo, non sempre transcorre nun mesmo ritmo, senón que para a nosa autora, por influencia do mundo exterior, pode ser víctima de arritmias que alteren o seu funcionamento. Por iso o libro consta de dúas partes. Unha que ela chama latexo bradiarrítmico, na que o ritmo se produce desaceleradamente, e outra na que o ritmo se acelera, latexo taquiarrítmico, no que se precia maior desequilibrio nervioso e, por tanto, se cadra e de maior dificultade interpretativa. Agora ben, cal é o significado xeral da obra? Existe un significado xeral, ou máis ben este, que se inspira en experiencias vitais, se basea na presenza de distintos campos semánticos ou asuntos independentes uns de outros? Creo que estes alicerzan a estrutura xeral, e que en cada un deles está presente este inconformismo. Así, ese espírito de inadaptación e de desaprobación propia da actitude Pum. Así, xa no primeiro poema, que funciona como introducción, podemos ler. O poema chamase Onde vive o tempo. Zeit ist Leben und das Leben wohnt innerhalb. Tempo é vida, e a vida vive dentro. E que conclúe o poema. Tempo é vida, e a vida vive dentro da rebelión e da ferida. Así pois, o primeiro campo semántico, a rebelión, que se manifesta en gran parte dos poemas, e segundo, a ferida, a dor causada por unha realidade agresiva, hostil. Outro campo semántico que cabe resaltar no libro é o referente á época alemá da autora, especialmente o da infancia e adolescencia, e as alusións á secuela do nazismo, vivida a través de borrosas e así e todo esgazadoras imaxes, quer fotográficas, quer cinematográficas, que perviviron na mente da sociedade alemá, ante a cal a nena vive o paradoxo de ser, de se sentir diferente, ou sexa, non aria, e pola contra de verse tocada por unha extraña sensación de culpabilidade. Así, nestes versos: abafo no tren da infancia,
ao me saber morena nun transporte de gando. Lembro Auschwitz, fotos e películas, pesadelo de cráneos e corpos magros, rasuradas cacholas, o velame da camisa e o pantalón acoirazado de inmundicia. O meu corpo será sedimento de larvas, compost, un fresco humus, nunca fedor de fume. Fomos crianzas alimentadas co medo de ser foráneas, diferentes. Sen marca registrada, número administrativo, exento de poderes. A guerra en nós está contra nós. Existe no trauma un derradeiro eterno Deus? Outro campo semántico é o da, unha vez na Galiza, familiaridade coa súa natureza, tanto vegetal como animal. Non se trata tanto da entronización dunha natureza primixenia como de verter nela, por contraste, os bellos conflitos anímicos materializados na vida que arrastran determinados seres, como a paporroiba, trasplantados á infancia ou a turbación íntimas da poeta. Derradeiras vontades é un poema que se titula Derradeiras montades da paporroiba. Nin cheminea, nin pira fluvial, sen cinza, sen fume, sen ritual. Alcanzar o sacramento dunha nada descoñecida, universal de goiro, de satino. Doente é o substrato da noite, na solitaria páxina, despois do epílogo, deixando atrás arxilas, suspiros e un amorodo no peteiro. Haberá unha nota de condolencia no obituario e durará o tempo dun dedo pretérito, asvarás na pantalla. Expiro a falsa tranquilidade de saberme censada no meu existir en digital. Concepción dun parcial accidente, nacín nun rebelde 8 de marzal. Baites, baites, folga de pan e rosas. Respirarme na florida verba luisa e na menta brava sería un desexo fresco, carminativo. Mas despisto me cansa, moitas foron as horas de pilotar na nortada. Fico sen plumas de tanto sacudir a calmada impostura. Voar, poreal, no hemisferio austral. Eu que apenas fun quen de saber flotar. Sobrancea neste grupo o excelente Leitaruga de Vento, en decasílabos. Establece a poeta como un contraste entre o peso de experiencias adversas e a leveza de certas plantas, como a leitaruga ou dente de león, en cuxa flor agora advirte a presenza da clipsela, ou, para entendérmonos, do vilano ou lanuxe, que é símbolo de esperanza e felicidade. Leo, coautora, Leitaruga de Vento. Lobenzan e sea feliz. Leitaruga de Vento. Lobenzan e sea feliz. Imaxes de banda deseñada. Fotos de portadas esotéricas. Cun cativo que asopra nela. Espállanse no ar e no tempo. Mas, quen sabe da súa raíz? Fonda forza buscando nutrientes. Nas arxilas da terra solagada, un punto de orballo entre o alcatrán, gromo miúdo, veludo e luxado. Os coellos triscan as súas follas en caixe de saias dentadas clorofílicas. E do talo, que me dis? Puxa torto delgado, herbácea querendo ser vertical, feble pola sarabia. Muta herbe, ben lips tutoj, nai terra,
A quen amas ainda, leitaruga de vento? Gelbe blute, flores amarelas, recendentes estrelas da bouza, semáforos fecundos, os teus pétalos. Lovenzanes even se abelit, leitaruga a bofé es amada. Da leitarugas froitos, ingrávidas cipselas invisíveis. Mas esas feas e robustas plantas, as que fican na poula, esas tamén somos nós. O seguinte grupo de significados afins está constituído por elementos referentes á informática, ao mundo cibernético ou das redes, nos que só atopa alienación e, basicamente, narcisismo e agresión, o que chama hiena digital, que se alimenta dos despoxos que atopa nas redes. Todo isto, engadido a calquera situación incómoda e puntual, pode ser motivo de desacougo anímico. Nun intento de afastar a hiena depredadora, non abro o correo. Por medo a súa gadoupa intranquila, vou e veño. Entre a cama e a parede, só hai espazo para carpir entre as costelas, bater no peito. Esquivo as notificacións do celular, evito a xeolocalización digital. A cadeira do escritorio di: "Ta quieta, muller." Tou, por non alporizar a maratón de formigas que fan carreira de obstáculos da faringe ás tripas. Non hai célula dental para o desasosego. A hiena volve, remexe, aquea, encebola as frágiles vísceras con ceros e uns, con ansia. No percorrido polas calamidades do noso tempo, que en definitiva é tema sobranceiro do libro na súa variante pan, non podía faltar a da emigración desesperada a Europa e América, o brutal envoltorio de papel dourado con que rodea o cadáver dun neno e que fai exclamar a poeta: "No meu documento identitario quero ler que son apátrida de facto." E trasladándonos á fronteira estadounidense, entréganos a imaxe seguinte. O fraco canis lambe a costela indocumentada baixo un ceo carente de protección ultravioleta, a orballar coa hemolinfa cadáver de miles de miles de formigas transhumantes. A hemolinfa é o fluido vital dos invertebrados, equivalente ao sangue dos vertebrados. As formigas, que foron símbolo do desacougo, de ansia, son agora, ademais, como fileira de xente. Acaso sexa o poema 1500 grados punto de fusión o que máis intensamente expresa o malestar, o aborrecemento anímico. Rincha a poldra entre orballo de cinza. Houbera vagas encarnadas para os paxaros no espiñento acibro da mai. A ansia de liberdade non se contempla coa tripa afumada. Curvilínea serpe ascendente estadística o prezo do carburante, do cereal. Estoura unha dentrita de cristal na treboada do leste. Cabalo eólico de papel maché entra na cidade. Arde Galiza e chove que nin Dios. Infinitamente máis tenra é a declaración que a poeta dirixe a súa nai, para a cal se serve da planta celidonia, da familia das papaveráceas ou adormideiras,
e cuxo líquido de aspecto lácteo é beneficioso para feridas e doenzas da pel. Celidonia, a mamá extraballadora da Schisser, fábrica de confección. Fábrica de confección. Bien. Nai, termo familiar, morreña no tempo. Nai, onde fuches? Aleitarasme só 3 días. Tal dicían. Marcharas como a flor da celidonia, papoula esquecida. E non hai memoria na orfandade cognitiva de só 3 días. Lambo látex laranxa, do en vez das follas, para pechar a ferida. Sempre serei filla, sempre, é que este formato combinado non o temos moi ensaiado. Sempre serei filla. As fillas das mulleres traballadoras na inmigración non foron criadas por elas a maioría das veces, salvo rara excepción. Moitas mandaban as fillas onde as avoas, no meu caso criou-me unha outra persoa alemana. Por eso que eu casi non, o sea, tampouco había permisos para, como os de ahora, non? De varios meses para aleitar as crianzas, por eso que se me quedou moi curta a experiencia coa nai. Forma desnuda, discurso diseminado, palabra precisa, rico vocabulario que nos usire unha vida fecunda en experiencias nacidas en parte nun cosmopolitismo ben asimilado e proveitoso. Vocabulario farto, repito, que remite a un mundo total e que utilizado con pericia non desentúa no discurso. Constante diálogo entre a lingua patronímica, coloquial, a culta e a técnica, na procura dun todo sonoro e vital. Comprobemos todo isto, xa para acabar, en 2 brevísimos poemas extraídos da segunda parte e que teñen como tema o mar do noso tempo. Saberá chorar o mar? As vaguas do mar non mollan, rañan. Zumes que escorregan pola rocha abisal. Densos. Microplástico oceánico. Isto é, o mar, male ser auga, non molla, senón que raña ou rasca, como se fora doutra natureza. A metáfora consiste en atribuirlle propiedades agresivas causadas pola contaminación, obra dos plásticos que co tempo van formando unha sustancia mínima máis nociva, que en forma de zume escorrega pola plataforma abisal do fondo, constituída por rochas. Por conseguinte, o mar vai adquirindo unha nova natureza. Se antes mollaba, agora raña. Se antes era un todo, unha grande masa de auga salgada, agora contén zumes virulentos, mesmo nos abismos. Se antes contiña congros ou quenllas, e era mar inmenso, agora quedou reducido a microplástico oceánico. E advirtamos o contraste producido por eses tecnicismos. Outro poema é Arritmias de mar. Arritmias de mar. Saberán as ondas que veñen que sempre van querer marchar? Quen puidera ser area e ter a sabedoría do océano e non tragar unha cabicha máis? O mar en moto rompe barreiras, grita, racha a dársena e recupera o océano. Escoitar o berro dun planeta doente. Saberá Sapiens vivir?
o invasor mexillón cebra, merenda, caramuxos a vinaeleta. Unha das características de moitos destes poemas taquirrímicos reside na tendencia, que non deixa de ser unha virtude máis, a crear, mediante recurso retórico, un clima de expectativa. Se antes este era creado polo título Saberá chorar o mar, en forma de interrogación retórica, agora esta atopámola no inicio. Saberán as ondas que veñen que sempre van querer marchar? Aquí a poeta fai referencia á intervención negativa da contaminación mariña procedente do estatus foráneo, isto é, humano. Mas, pese a rebelión oceánica, se o fenómeno continúa igual, será posible unha intervención? A máxima sensación de alerta provén da aparición do mexillón cebra, unha especie procedente dos mares Caspio e Negro, veteado de bandas semellantes ás das cebras, e que ameaza con exterminar a especie autóctona e outros organismos do noso ecosistema, neste caso representado polo caramuxo, especie, por outra banda, moi devastada pola acción humana no noso litoral e non só a causa dunha posible acción do mexillón cebra. Cada vez quedan menos caramuxos. Finalmente, outro asunto relevante que cabe citar é o da empatía solidaria cara a muller, principalmente a de extracción humilde, e moi en especial a emigrante transfronteiriza, coa que a autora comparte non só o tabaco, senón tamén penalidades por unha parte e por outra, soños de independencia e de mellora social e cultural. A serea entre regazos pentea melenas crechas. Outra, a que perdeu a cola, soña cun abecedario. Este libro, que hoxe presento coa mesma inquietude que el me comunica, non é con certeza complacente. Non se enfronta coa vida de xeito amigável nin condescendente, ás veces, senón que advirte dos seus múltiples perigos e desacougos. Mas tamén da esperanza de vivirmos conformes co que a natureza e a sociedade poden ter de benfeitoras. Pois, en definitiva, do que se trata é de vivirmos todas e todos felices en calquera circunstancia e poesía. E a poesía, cando é auténtica, pode transmitirnos tal sensación, aínda que for momentánea. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, Baixeras. Puso xe má gorza de pito, pero isto é así, ben como ven. Eu quería ler un poema que é chave, que tamén o máis oscuro, o máis difícil de entender. Chamase Irmandiña Punk, porque aí está como todo o meu espírito volcado, vale? E se non coñecedes as chaves biográficas, pois o mellor non entendedes ben. Entón, falo de Cantil Chapapote, que pode ser, pois, que o que pasou aquí no co Prestige, vale? Eu estaba en Alemanha, pero a min afectoume como galega, e mamá comunicaba, e mirábamos as noticias, e mirábamos a desgraza do Chapapote. Falo da nosa Herstory, en inglés o termo Herstory, está xa un termo habitual, Her e Su de Eila, a historia das mulleres, vale? En oposición a historia oficial masculina. Falo tamén de liberar as Pussy Riot. As Pussy Riot, o Pussy é isto en inglés, sí, pero as Pussy Riot existen. Era un grupo de mulleres que facían performance artísticas na estrada en Rusia. Tiñan sempre unha connotación política e Putin chegou a encerrar algunhas delas ata en Siberia. Outra está fuxida e así. Nos a finales dos anos 80 e 90 topades cousas delas. As Pussy Riot.
Despois tamén falo de gustaríame mergullar ata ser elasmobranquiofenia. Os elasmobranquio son peixes como os tiburóns, peixes como as raias, que pertencen ao cuaternario. Entón teñen branquias, respiran, e tamén teñen copulan, forman parellas e protexen as súas crías, ¿no? Por eso síntome como moi identificada con esos seres mariños, vale? Despois tamén falo de Anne Sexton, que a pesar de que quería moitas súas fillas, tuvo como un matrimonio, bueno, moi desgraciado. Era moi amiga de Silvia Plath, escribiulle unha carta a Silvia Plath post-mortem de Silvia Plath, que se suicidou, escribindo: non xo perdoarei xamais, suicidaxeste con éxito antes que a min, porque ela levaba xa 5 intentos de suicidio, pero bueno, conseguiu uno, non? Resultou exitosa na derradeira. Despois tamén falo das Riot Girl, que é outro movimento punk de mulleres, exclusivamente de mulleres feministas, que mesturaba música, política e artes dos Estados Unidos. Falo tamén que odio as puntillas de camariñas, porque para min as puntillas de camariñas representa todo aquilo que miña nai ou eu nunca poderei mercar, o luxo. Mulleres esclavizadas, cuidado, entre aspas, verdad? Ali horas e horas de coas costas e a dor do lombo, facendo artigos que ao final solo poden comprar un porcentaxe moi pequeno da nosa sociedade, vale? Pois eu odio ese tipo de puntillas que son tan, bueno, xos sabedes. Este poema escribín cando o pouco de morrer Isabel II de Inglaterra. Por eso berro de God save the dead queen. Deus salve a raíña morta. Falla Fuder King. Queimado rei. Bueno, esto interpreta ese libro. Vale. Ahora o poema. Ahora xa tedes todas as chaves. Buah, este é o máis longo e o máis complicado, pero era xa moi sinxelo. Irmandiña punk. Tería querido ser fecunda como esperma de balea dentro dunha igrexa. Tocar o tamboril como Óscar de Gunter Grass e comunicar a golpe de baqueta. Ter no aparato circulatorio zume de tileiro, porén no sangue transporto mercurio, chumbo e arsénico, que dificulta a nosa memoria cantil chapapote, a nosa herstory. Nunha saudável cabeza ordenanse ideas de reflexivo tino, plans terapéuticos escollidos. Afoutar unha bandera de morcegas armandiñas para ir ao castelo e liberar as Pussy Riot. 2. Mergullar ata ser elasmobranquiofemia, breathe in, breathe out. 3. Ser técnica de son de John Cage nunha sonata de 4 minutos 3 segundos co piano calado. Salva 20 disparos. Máis, emular a Anne Sexton no volante, coa voz apegada a pel como a suor da calixe dunha suicida múltiple. Non. Os propósitos non os numero, non os ordeo. O fogar do caos aválame entre o calor e o frío. Procrastino. Faltame ferro para o siso, as olleiras ata Barbadela escorregan nun estado mental delirio entre acordes salvaxes. Revélome nunha cacharela de pedras, clicón na lista musical dun streaming endlich, por fin, os manifestos das Riot Girl entre a frescura do inverno vestida de Vivian Westwood, cos saldos de roupas usadas da feira. Colgome patas arriba no chanzo da bufarda. A vista quedan os pololos de rayas brancas e negras, sen as odiadas puntillas de camariñas. O cortocircuito cardíaco párase a hora restrictiva, convenio da empresa eléctrica. Sobrevivo, papamoscas morcega, pendurada nun tempo incerto.
God save the dead queen. Fire for the king. The dead queen. Gracias. Ahora creo que si te des alguna pregunta o así. Las ilustracións son túas, ¿no? Sí. De feito, esta primeira é a ponte o viaducto a Madrid de Redondela. Redondela é como a vila, é como Alabama, é a vila dos magnolios. Ponse toda en flor. Pero como é esa vila de pontes, de viadutos, pois ese é todo un símbolo, ¿no? Do transporte, da migración. Eu sempre, bueno, de nena tiña ese pesadelo, porque ali somos como moi, estamos como moi adoctrinados, ou estábamos, co tema do nazismo. Entón, tiña eses pesadelos de que me levaban a min no transporte de gando, porque todos sabemos que non só foron os xudeus, ¿no? Que hubo tamén moitos españois, galegos, galegas. Bueno, galegas, non sei, eu sou de Neus catalá, que era catalana, pero bueno, moitas, en calquera caso, moitas persoas que non tiñan nada que ver coa ideoloxía ou a religión xudea. Os primeiros que levaron foron por as súas ideas políticas, os campos de concentración, non podemos olvidar esquecer eso. Eu sabía que polo meu tamaño, o meu ADN, a miña rebeldía, eu estaba condenada a estar dentro dese vagón de gando que facía de transporte. Entón, ese é un dos pesadelos recurrentes. De feito, cando presento noutros formatos, tamén teño un vídeo poema, non? Que dura así como un fondo, donde resalto o antifascismo, que hai que combatelo pois, a todos os niveis, en todas as nacións. De feito, sirvome de imaxes de campos de concentracións, pero tamén de presos recén chegados a outros campos ou sitios de concentración por ideoloxía política en Celanova, no mosteiro de Celanova, no mosteiro de Oseira, en San Simón. Fago un vehículo de imaxes, unha asociación de imaxes entre Franco e Hitler, non? Bueno, pois con todas estas teimas, ¿no? Que creo que son, por desgraza, moi actuais e siguen sendo actuais, pois agradezo moito que vos acheguedes a un poemario que tamén ten algo de humor irónico, pero moito menos que Corazón de Vaca, que aí como, o sea, digamos que estas son máis eu, Corazón de Vaca... Outras vísceras que son relatos que está aí, pois vivinme dunha forma máis exóxena, non? Máis dende fora, non? E bueno, creo que o humor aí está moi patente, aquí un pouco menos. Espero que a próxima obra poder rescatar o humor, porque o humor é como a arma máis perigosa do mundo. Non sei se o sabedes, lembrade O nome da rosa, por exemplo. E creo que é unha a mellor terapia, e de momento ata pode ser gratis. Ti que dis? Sí, seguramente. Pois eso é todo. Creo que nos salva. O humor é o que nos salva. Si o sabes ben. Si, non sei. Si, dime. Eu queria preguntarte en que momento comenzaste a ter contacto coa cultura punk, que significa na túa vida? Se eras moi nova cando empezaste a ter en contacto. Pois a verdad que sí, era moi nova, porque nos criámonos cunha lectura de os nenos do Bahnhof Zoo, ¿no? Christiane F., ¿vale? Christiane F. era unha rapaz adolescente que foi escaqueando da casa, foi se metendo coa movida punk, formando o seu grupiño, e como a visión do rebelde en Alemaña é o punk. Do punk do rebelde adolescente sempre vai a ser punk. É algo equivalente. Cando eu cheguei aquí ou cando viña de vacacións, decía, aquí que non hai punks. É o equivalente son os hippies, vas a Santiago, todos os rebeldes son hippies adolescentes, non? Ou menos, máis ou menos adolescentes, non?
non tan adolescente xa. Bueno, pois pues, co-punk en Alemanha é algo semellante. Se eres rebelde, non eres hippie, eres punk. Entón eu tiña así, cachos de cabeza rapados, facíame tatuaxes coa coitela, o de tinguir estaba moi complicado con meu pelo, e ainda agora sigue ser moi complicado, porque teño un pelo casi negro. Marchei da casa paterna familiar con 18 anos, antes non puden porque xa me dixeron que me mataban coa escopeta, literal. Sí, bueno, son cousas que pasan. Sempre estuve traballando ao mesmo tempo que estudar, todo, entón todo se foi dilatando como moito, tuve moitas experiencias de vivir con ata nunha comuna, vivín tamén con un grupo de amigos, amigas. E tiñamos unha dinámica moi diferente a, pues, solo se cociñaba unha vez o día, pola noite, cada vez tocaba unha persoa. Foi moi enriquecedor, tamén ás veces moi frustrante, porque te exixían un traballo que coa miña natureza era complicado. E tamén ás veces entraba sexismos pois moi sutis, non? Que, claro, eu non son unha valquiria de 1,80 m, entón era como aparentemente moi accesible, o que levaba a moitos erros de contacto. Entendémonos? Sí, non? Bueno, tamén foron as experiencias con, podo dicilo, experimentación de alcohol e outras sustancias que me levaron tamén a visualizarme como a miña psique, ¿no? A entender eses medos meus de onde viñan, ou do transporte, ou de ser sempre moi pequena, de tamaño. Eu, cando cheguei aquí, xin, oh, que maravilla, por fin non vou ser considerada pequena, estupendo. bueno, pois, pues, un pouco, todos eran punk, por así decir. Todos os rebeldes éramos punk, ¿no? E facíamos, pois, pues, trasnadas, durmíamos tamén pola noite fora, que é bastante duro. Pero non era habitual, non o facíamos porque o quixéramos, é que xurdía así, por así decirlo. Éramos, pois, moi, moi antisistema. De feito, Belas Artes alá é unha cousa que ninguén, se fixen Belas Artes en Barcelona e fixen Belas Artes en Alemanha. En Alemanha ninguén pasa lista, ninguén controla si vas, si non vas. Ti tes que presentar o teu traballo e punto. O teu traballo ten que ter, pois, uns baremos de calidade, non? E para min, pois, estuvo moi ben. Por exemplo, criarme alá tamén me serviu para ter outra relación co meu propio corpo. Eu iba ás FKK, praias, ou, bueno, ali non hai praia como aquí de mar, hai praias fluviais, ok? Entón, pois, ali íbamos espidos, porque a cultura da lei, pois, prestas a iso, é así. Claro que eu chocaba, outra vez, por qué? Porque era morena. Entón pasaba o maior de parte do tempo, pues, cabeza abaixo, ¿no? Cousas así, ¿no? Que inda que te queiras integrar, e sintes que seres, de repente hai pequenos detalles que eres diferente. Bueno, pues para mí significa eso. Ah, e foi, ademais, isto foi, o recuperei despois da pandemia, porque eu penso que nos trataron moi mal durante a pandemia, os políticos, os gobernantes, administradores. Entón, volveu toda esa carraxe da mocedade, e por eso recuperei ese espírito. Espero haber contestado a tua pregunta. Sí, moitas gracias. Eu creo que ahora temos que beber algo, eh? Puxo isto moi serio. Bueno, estou encantada de ver caras coñecidas, eh? Mm. Despois, non marchedes, quero abraciño e fotos, eh? Sí? Pois estamos aquí, para facer fotos. Grazas. bueno, pois, algunha dúbida máis? Carai. Sí, o sei, Suso, o sei. Moitísimas grazas por vir. Moito éxito por vir, que sigas criando, bueno, máis. Resolvo tamén dúbidas por internet, en videoconferencia. Eu teño, porque, a ver, é un gustazo. Moi solto, no,
Gonzalo, é un gustazo que compredes esa poesía, pero se a leen, guau, iso é xa, non va máis.